Os cinco sindicatos da Xunta de Persoal do Concello de Pontevedra denuncian as tensións que aseguran están a provocar a política do goberno local nesta materia. Insisten en que se están a incumprir de xeito sistemático acordos anteriores a este mandato e que se impoñen condicións de traballo erráticas que afectan ao persoal. Pero foron especialmente críticos coa falta de vontade negociadora que ven por parte do Executivo. Aquello no es una negociación. Llegar y meterte con un paquete de medidas, te lo leen y da igual la postura que se mantenga, sea unánime en contra, unánime a favor, se aplica prácticamente tal y como estaba hecho. Eso no es negociación, por mucho que quieran disfrazarlo. A edil nacionalista Carme Fouces é a responsable de persoal neste mandato. A concelleira ten dedicación exclusiva e a partida orzamentaria do departamento incrementouse en máis de 130.000 euros, algo que segundo os traballadores non tivo efectos na práctica. Y esto no se refleja en una mejora en la eficacia o en la calidad técnica de la gestión. Prueba de esto son las sentencias judiciales numerosas hasta el momento en las que se deja constancia de la vulneración sistemática de los derechos laborales de los trabajadores del Concello de Pontevedra. O que rematou coa paciencia dos traballadores foron as trabas impostas dende o Concello para a concesión de permisos. Aseguran que na pandemia tiñan que presentar un certificado médico do Sergas para xustificar as incapacidades temporais. Por iso reclamaron unha reunión co alcalde que levan agardando dende xaneiro. Exigimos ya en este momento una entrevista con el señor alcalde para intentar un cambio de rumbo en la política de personal que contribuya a normalizar las relaciones entre la administración y su personal, y esto empieza por recibir a sus representantes. Obviamente, si tenemos que llegar a convocar una huelga, llegaremos. ¿Sabes? Ahora mismo las medidas las estamos adoptando desde la parte social. La primera ha sido no comparecer a las mesas de negociación e impedir así servir de muleta, por decirlo de alguna manera, de servir de pretexto formal a la Administración para decir que está negociando con las partes sociales. Os sindicatos aseguran que a día de hoxe o Concello de Pontevedra ten máis dunha treintena de sentenzas xudiciais favorables aos traballadores e que hai outros tantos procesos abertos.